Podemos, sí. Bueno, pues, como sempre, moi bo día e moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa. Gustaríame empezar informando dos avances que se teñen producido na reforma do regulamento do Parlamento de Galicia, unha reforma que conta co consenso dos 4 grupos con representación na Cámara. Trátase dunha reforma puntual de carácter técnico que incorpora modificacións orientadas, en todo caso, a mellorar o funcionamento ordinario, a reforzar a seguridade xurídica e a favorecer unha maior operatividade e eficacia da actividade parlamentaria. Por unha banda, a presente reforma incorpora unha actualización da regulación relativa ao exercicio de voto, co obxectivo de adaptar o seu funcionamento ás diferentes situacións persoais, ademais dos supostos de embarazo, maternidade e paternidade actualmente vixentes no regulamento que permiten delegar o voto, pois inclúense situacións de hospitalización, de incapacidade temporal ou de enfermidade grave. E, por outra banda, pois modifícase o réxime aplicable ás preguntas orais pendentes ao remate dos períodos ordinarios de sesións coa finalidade de dotar dunha maior claridade e axilidade a súa tramitación parlamentaria. Cambiando xa de asuntos, a semana pasada foi a das malas novas para Galicia, pois nela producíase a que, sen lugar a dúbidas, podemos cualificar como a maior aldraxe feita a Galicia que ese acordo fraudulento sobre a transferencia da AP9 a Galicia protagonizada polos sempre cómplices Bloque Nacionalista Galego e Partido Socialista de Galicia, os que, por certo, continúan sen dar explicacións, sen pedir disculpas, nin presentar dimisións pola súa incapacidade manifesta para defender os intereses de todas e de todos os galegos. Pois, pola contra, podemos decir que esta semana está sendo a semana das boas noticias. O anuncio feito polo presidente Rueda sobre que a multinacional chinesa SAIC Motor escolle Galicia para construir a primeira fábrica en Europa confirma a forza e a posición destacada no mundo do sector industrial galego. Falamos de 2.000 empregos entre directos e indirectos. Falamos dun investimento previsto inicialmente máis de 200 millóns de euros e falamos, pois, dunha grande oportunidade económica e industrial para toda a comarca de Ferrolterra e para toda Galicia. 2028 é o ano no que se prevé que estea operativa a fábrica e do que, a partir de aí, o complexo comezará a súa actividade a chegar a unha capacidade de produción de 120.000 vehículos anuais, principalmente eléctricos e híbridos enchufables. O que fai este proxecto é certificar a Galicia como un dos principais hubs industriais automobilísticos de Europa. O sector da automoción achega o 17,2% do PIB da comunidade e conta, ademais, cunha importante cadea de valor asociada. Neste punto, é de xustiza salientar o intenso e riguroso traballo realizado pola Xunta, unha Xunta co seu presidente á cabeza que soubo trasladar as vantaxes competitivas da nosa comunidade, entre as que me gustaría destacar, por unha banda, a solvencia da súa industria auxiliar e, por outra, a estabilidade institucional. Porque en Galicia hai precisamente un goberno que ofrece garantías ás empresas para que se instalen aquí e un goberno que traballa por e para a Galicia do futuro. Que atrae investimentos, que oferta novas oportunidades á mocidade, que garante emprego de calidade e que, ademais, o fai apostando por tecnoloxías verdes. Un goberno que, en definitiva, en cada unha das decisións que toma, reivindica unha política industrial ambiciosa, responsable e baseada no equilibrio entre desenvolvemento económico e protección ambiental. O impulso industrial non é unha opción, senón unha necesidade estratégica. Porque apostar pola industria é apostar polo progreso, pola cohesión territorial e pola igualdade de oportunidades. Porque apostar pola industria é garantía para fixar poboación no territorio e é garantía tamén para asegurar a competitividade da nosa economía. Por iso Galicia non pode permitirse quedar á marxe de grandes transformacións industriais e enerxéticas. E dai que o goberno de Alfonso Rueda estea facendo unha aposta decidida polas moitas posibilidades que se presentan a Galicia tamén no sector mineiro.
está nunha situación privilexiada para a explotación de materiais críticos para a industria europea que non podemos ignorar. Anunciaba hai algunhas semanas a Conselleira de Economía e Emprego as minas de Corcoesto, Sanfins e Santa Comba poderían chegar a poñer en valor recursos naturais por un valor aproximado de 7.000 millóns de euros, mobilizar uns 200 millóns de euros de investimento directo e crear, ademais, máis de 1.000 empregos entre directos e indirectos. E todo isto podemos facelo garantindo que estes proxectos repercutan de maneira positiva na súa contorna gracias á aprobación neste Parlamento da Lei de Aproveitamento dos Recursos Naturais de Galicia. Galicia está no bo camiño para ser un referente en minería moderna, sostible e estratégica para Europa. Tamén, desde a innovación tecnolóxica, aposta en valor de patrimonio mineiro ou o talento. Renunciar á industria, en definitiva, renunciar ao futuro económico e social de todo un territorio. Preocúpanos esta corrente de negacionismo industrial que estamos vendo entre algúns grupos da oposición, que de maneira sistemática se poñen a calquera proxecto industrial ou enerxético que pretende implantarse en Galicia. Esta política do non ao todo, coas súas proclamas ideolóxicas e sen ningún sustento técnico, só leva ao bloqueo e á parálise. O exemplo máis claro desta estrategia que frea o avance de Galicia atopámolo na parálise xudicial dos proxectos enerxéticos, en concreto dos parques eólicos, un criterio que acaba de ser drásticamente corrixido polo Tribunal Supremo. Coa súa recente resolución sobre o parque eólico de Bustelo, o Alto Tribunal non só avala a legalidade do proxecto, senón que desmontou os argumentos que mantiñan bloqueadas estas instalacións, demostrando que o obxectivo da oposición non é protexer o territorio, senón paralizalo. Non podemos permitir que o dogmatismo ideolóxico siga freando investimentos estratégicos que contan co pleno respaldo técnico e xurídico. O Partido Popular de Galicia teno claro, e por iso dicimos sí ao impulso dun sector industrial sostible. Por último, e como saben, esta tarde comparece no Parlamento, na Comisión Cuarta, a candidata á presidencia do Consello da Cultura Galega, que xa lles anticipo, contará co apoio do Grupo Parlamentario Popular en cuxo nome quero felicitala e trasladarlle tamén os nosos mellores desexos. Oxalá teña unha presidencia exitosa, porque sen dúbida os seus éxitos serán os de toda a cultura galega. E pola miña banda, máis nada, quedar a súa disposición por si entenden que é necesaria algunha aclaración sobre estes temas ou algunha pregunta sobre este ou calquera outra cuestión. Sí. Non ten relación co número de preguntas, simplemente no regulamento o que estaba recollido é que ao final de cada período de sesións todas as preguntas orais se reformulaban a resposta escrita. Isto obligaba a volver por parte de todos os grupos a ter que registrar todas esas preguntas orais para que estuveran dispostas para o período de sesións seguinte. Consideramos que iso, no seu momento no pasado, cun número de preguntas moi reducido, tiña un certo sentido. Actualmente, co número de iniciativas dese tipo que están registradas, era simplemente forzar e, en algún caso, colapsar o funcionamento normal dos propios grupos parlamentarios, e dai que tomáramos esta decisión. Xa é unha cuestión puramente organizativa que nada afecta ás preguntas que se van a formular en sesións plenarias ou nas comisións. Non ten nada que ver con iso. Perdón? No, isto é unha... Explícolle simplemente a raíz das circunstancias que se veñen producindo ao longo deste mandato con enfermidades graves de algúns membros de distintos grupos, tamén o que tuvo que ver, non se engano, co accidente de tráfico que propiciou unha baixa prolongada de varios membros do Parlamento, pois todos entendíamos que non tiña moito sentido durante esas baixas prolongadas causadas
por accidentes graves, por enfermidades, por tratamentos que son especialmente penosos, se lles privara do dereito a voto a esas persoas. Eu teño que decir que xamais hubo un problema en canto á alteración de maiorías e demais, porque niso sempre rexiu a cortesía parlamentaria e sempre foi así, a verdad que non hubo ningún problema, pero nos parecía que era moito máis razonable incluir esa posibilidade de delegación pois para que esas persoas en circunstancias excepcionais non se vexan na imposibilidade de emitir o seu voto, neste caso a través da delegación noutro diputado. É simplemente iso que se recolleu, volvo a repetir, por unanimidade de todos os grupos. Iso se fixo a través dunha proposta na Xunta de Portavoces. E a partir de aí, unha vez tomada a decisión na Xunta de Portavoces, rexistramos unha proposición de lei firmada conxuntamente por todos os grupos e a partir de agora se tramitará como calquera proposición de lei, neste caso a través dun procedimento de urxencia e de lectura única, co cual probablemente se cumplen todos os plazos no próximo pleno xa se este en condicións de ser debatida e aprobada. Perdón, de? Datos de criminalidade. Sí. Baixa en Galicia, baixa especialmente en Santiago de Compostela, sin embargo, onte a secretaria xeral do partido falaba de Santiago como unha cidade con navallazos, botellazos. Non sei se cree que isto pode constituir un certo chamamento alarmista. No, sinceramente creo que non, salvo que pretendamos tirar de alarmistas os veciños de Santiago. Eu volvo a repetir, hai que saber como funcionan as estadísticas de criminalidade. Partindo de creo que de un punto de acordo que todos podemos compartir que Galicia en xeral é un territorio seguro, pero claro, cando se rebaixan determinados delitos que teñen moi pouca incidencia na vida cidadá, pois pode baixarse moito a incidencia estatística. Pero iso non quere decir que se compense coa subida de outros delitos de maior gravidade, con menor peso estadístico, pero que alarman moito máis a xente. E todo isto non quere tampouco, non ten nada que ver con incidencias puntuais que se producen en sitios concretos onde os cidadáns, os veciños, se ven alarmados por esa situación. E eu creo que podemos elexir o que facemos, se escoitar exclusivamente as estadísticas ou como facemos nós, e como puxo de relevante a secretaria xeral do Partido Popular de Galicia, escoitar os veciños e escoitar as súas demandas. Eu non creo que os veciños teñan ningún ánimo de alarmar, o que teñen é o ánimo de que se lle resolvan os seus problemas, e para iso traballamos, e o que nos preocupa é que non todo o mundo parece que está traballando para iso. Nós creemos que sí, que hai que escoitalos, que hai que recoller as súas queixas e o que é máis importante, hai que tomar as medidas para solventalas. A iso é ao que combinamos a todo o mundo, me parece que se o fixo onte a miña secretaria xeral, dende logo eu aplaudo o criterio. Coa polémica que está vendo os exames da PAU, tanto o conselleiro, o noso partido tamén falaba dunha situación grave, non sei se nese sentido o grupo parlamentario vai a presentar alguna iniciativa. Bueno, valoraremos. Vostede xa sabe que neste caso concreto a Xunta non forma parte do problema porque non ten competencia, pero sí lle gustaría, xa o anunciou, tomar parte na solución e, polo tanto, poder ter unha participación máis intensa, máis clara, máis directa na conformación destas probas precisamente pois como garantía para que non se produzan máis problemas como os que se detectaron cara ao futuro. Nese sentido, pois, se está avaliando todas as posibilidades e cales son as mellores fórmulas e se algunha delas ten que ter un contido legislativo e precisa, polo tanto, da concurrencia do grupo parlamentario, pois non teña vostede ningunha dúbida que nós o que estamos é a disposición para intentar mellorar o funcionamento ordinario de todas as institucións, de todas as probas e de todo o que afecta os problemas que están sufrindo os galegos. Neste caso, os estudiantes galegos, que creo o que deberíamos de coincidir todos, que non deberían volver a ter que pasar por unha situación como a que atravesaron este ano. Se en algo podemos axudar, nos estaremos a disposición, por suposto. Bueno, o que me gustaría coñecer é a resposta, porque ata ahora a resposta foi acalada.
é dicir que non pasa nada, ou ao menos nada demasiado grave, que son cousas puntuais, que son cousas que non teñen nada que ver prácticamente co Partido Socialista, co goberno socialista e coa dirección conxunta desas dúas institucións. A mí me parece que deberían de facer o mismo que decía antes co tema da delincuencia, escoitar a xente. Eu o dixen fai uns días, o repito hoxe, creo que a paciencia dos españois está desbordada dende fai moitos meses. Creo que unha calquera das situacións que coñecimos nas últimas semanas illadamente, unha por unha, xustificarían a convocatoria de eleccións. E creo que todas elas conxuntamente configuran un tsunami de corrupción de tal magnitude que resulta incomprensible para calquera cidadán deste país que alguén crea que pode poñerse de perfil e non asumir de maneira clara e contundente as consecuencias da actual situación. Eu lamento que o Goberno de España e o partido que o sustentan teñan asumido que os españois debemos de sufrir esta gota malalla de indecencia durante non se sabe cantos meses porque simplemente o Goberno non está disposto a dar o paso á frente que creo que están pedindo todos os cidadáns, que é unha convocatoria inmediata de eleccións para que todos xuntos podamos decidir realmente como se produce esa rexeneración democrática e como se rixen os futuros deste país. Creo que iso non está pasando e creo que a actitude escapista do Goberno simplemente é incomprensible para calqueira que non este mirando isto co filtro do partidismo. Algunha outra cuestión? Nada máis? Pois moitísimas gracias a todos pola atención.